Benvidos. Hoxe abriremos este espazo informativo afondando nun asunto de relevancia para a seguridade das estradas provinciais. A do Plan Integral de Sinalización e Colocación de Biondas para Motoristas, que a Deputación executou por primeira vez na historia da institución. Nos Sin3 falaremos máis detidamente das vantaxes deste plan. Antes, avance de outros contidos. E comezamos. 300 persoas participaron na primeira xornada formativa do Innóvate sobre o uso do DNI electrónico. E a partir de xaneiro abriránse en Guitiriz novas posibilidades de traballo para os emprendedores, coa posta en marcha do primeiro viveiro rural na nosa provincia. Hoxe tamén homenaxeamos o Día Mundial do Alzheimer celebrado pasado martes, cos que sofren esta doenza que afecta a unhas 10.000 persoas na provincia. Na reportaxe económica da semana metímonos de cheo nas aulas de Asín e Informática, un dos primeiros centros da capital en impartir ensinanzas neste eido. E continuaremos cunha viaxe pola historia dos xoguetes de principios do século XX. Será a través da exposición de xoguetes antigos que un veciño de Fonsagrada legou ao Museo Provincial. Os máis de 4.000 metros de estradas provinciais son agora máis seguras grazas ao plan de sinalización horizontal e vertical no que se investiron 2.200.000 euros. Neste último ano puxéronse máis de 3.000 sinais e instaláronse 26.000 metros de biondas e 4.600 de dobre bionda. Estas últimas destinadas á protección dos motoristas. Ademais, pasouse de 0 a 100 en canto á sinalización de puntos kilométricos. Por primeira vez os motoristas atópanse con dobles biondas nas estradas provinciais. Este treito forma parte dos 4.600 metros que se instalaron nesta primeira fase. Todo que sea mellora, benvido é, pero bueno, pouquiño a pouco que se vaya mellorando e bo que nos van facendo caso, que estamos aí, que fanos falta, porque senón aforraríanse moitos accidentes. As biondas dobles fan que, en caso de choque, o motorista saia rebotado. Cos gardarraís tradicionais as consecuencias soen ser moito máis graves. O problema se produce aquí, o choque este aquí, no pilar. O pilar antes tiña forma de H, co cual nos producía amputacións, agora se sustituíron por uns que xa son cerrados, pero igualmente o impacto como se ten unha forza moi grande, produce unha amputación igual e sobre todo unha lesión medular, que o 70% dos casos de accidentes están producindo lesións medulares en maior ou en menor medida. Onde hai importantes desniveis, instaláronse 26.000 metros de biondas simples para protexer de posibles caídas aos vehículos. En canto os novos sinais de límite de velocidade son ben recibidos especialmente polos peóns. Porque, claro, para persoas maiores ou un neno ou calquera cousa, un animal, que por aquí pasan animales sueltos e toda a historia. Mas a veces que pasan con moita velocidade, algús. Tamén destacan os máis de 7.000 novos sinais de stop, sobre todo nas estradas locais na confluencia cas vías provinciais, así como todos os hitos kilométricos na rede provincial, 4.291. O obxectivo do plan é claro. Porque aumenta a seguridade das nosas carreteras e permite que a circulación que diariamente pasa por elas o faga con unhas condicións de seguridade que fai 3 anos obviamente non tiña. Nesta primeira fase seguíronse criterios técnicos e priorizáronse as estradas con máis risco, sobre todo as de montaña. Neste momento podemos decir que a renovación pode coller igual ao 80% das señales, co cual na próxima legislatura é intención desta Diputación Provincial facer un esforzo similar co fin de deixala xa prácticamente acabada a sinalización horizontal e vertical das carreteras e despois de limitarse basicamente ao mantemento. A sinalización tamén incluiu os límites entre concellos. O DNI electrónico é un elemento básico para a implantación da administración sen papéis nos concellos da nosa provincia e na Deputación. Para que os cidadáns sepan como funciona e para que serve, impartiránse 200 xornadas formativas. A primeira tivo lugar esta mesma semana e correu a cargo do Instituto Nacional de Tecnoloxías da Comunicación dependente do Ministerio de Industria. Esta iniciativa forma parte do programa Innóvate do Urbanismo Provincial, que situará os concellos de Lugo entre as 10 primeiras sedes electrónicas de España. Deste xeito tan sinxelo, cun lector no que se introduce o carné convencional, poderemos realizar ata 120 trámites administrativos sen ter que acudir ao noso concello ou á Deputación. O DNI electrónico serve basicamente para dúas cousas. Decir quién eres a nivel electrónico, esto es una autenticación, y para firmar un documento de forma digital. Esto es importantísimo, ya que podemos hacer cualquier trámite desde nuestra casa, con nuestro equipo,
conectados a Internet. Para formar os cidadáns no seu uso, un técnico do Instituto Nacional de Tecnoloxías da Comunicación impartiu un seminario no que se despexaron algunhas dúbidas. El DNI electrónico hoy por hoy es un medio de identificación seguro, es un medio de firma seguro, pero el desconocimiento de la gente hace que sea reacia a utilizar esos servicios que hoy la Administración está ofreciendo. Hablamos ya cifras entre un 70 y un 90% de servicios disponibles a través del DNI electrónico. Unhas 300 persoas participaron nesta primeira xornada, pero haberá ata 200 para difundir o uso do que é a chave da Administración electrónica, que será unha realidade en Lugo dentro dun ano. Que nos levaba a unha relación cos veciños de toda esta provincia moito máis directa, máis intensa e con maior responsabilidade, porque ao final o obxectivo é que 365 días do ano, as 24 horas deses 365 días do ano, haxa alguén ao outro lado na Administración da Diputación e dos Concellos e, por tanto, era un reto importante. Acadar este reto suporá moitas ventaxas para os veciños na súa relación ca Administración. Unha xestión máis optimizada, máis áxil e, sobre todo, unha xestión máis igualitaria, que de alguna maneira vai a permitir a conciliación da vida laboral, familiar e persoal. A formación sobre o uso do DNI electrónico forma parte do programa europeo Innovate, no que se invisten 9 millóns de euros para a implantación das novas tecnoloxías na provincia.